Bo día, son Mari, Concelleira de Benestar Social e Igualdade do Concello de Vimianzo, e hoxe estou aquí para invitarvos a participar na campaña de sensibilización e concienciación Vimianzo en Negro contra a violencia de xénero que ao longo destes días e ata o luns 25 están desenvolvendo e protagonizando ni máis ni menos que 60 locais comerciais e hosteleiros por medio da difusión de máis de 4.000 sobres violetas cheos de mensaxes de sensibilización e de agasallos e vales sorpresa que se poden usar nos propios establecementos. Por suposto, tamén vos queremos invitar a participar no acto e na concentración que vai ter lugar na Praza do Concello o vindeiro luns 25 ás 12. Gostaríamos que acudírades con vestimenta negra ou escura, provistos dun paraugas negro, e para entre todos e todas facer unha inmensa marea negra en sinal de loita contra a violencia machista e de apoio incondicional a todas as vítimas, tanto deste concello como de outros concellos. Moi bons días a todos e a todas. En primer lugar, dar as gracias á Concelleira de Benestar, María José, e, como non, a todo o equipo de técnicas e de técnicos do Concello de Vimianzo. Gracias a eles é posible campañas como esta. Tamén quero agradecer a todo o comercio local, a hostelería e todo o tecido empresarial do Concello de Vimianzo pola súa involucración na campaña de Novembro Negro. Tamén manifestar que está unha campaña transversal onde debemos agradecer a financiación do Pacto de Estado, da Xunta de Galicia e da Diputación da Coruña. Invítovos a que participedes en todas estas actividades que se levarán a cabo entre o 17 e o 27 de novembro. Moitas gracias e moi bo día. Vimianzo en Negro!